Galicia aposta polo fermosismo. Dende hai anos, a Xunta está a traballar para o fomento da corrección dos impactos paisaxísticos. Nos últimos 4 anos concederonse case 2.400 axudas a concellos e particulares para a mellora do estado de inmobles. Supuxo unha achega por parte do Executivo galego de preto de 9,6 millóns de euros, conseguindo mobilizar 14 millóns. Dende a Xunta salientan que cada vez estas axudas teñen maior demanda. De feito, as aprobadas dende o 2021 chegaron xa a máis do 90% dos concellos galegos, entre eles municipios das comarcas de Pontevedra, O Salnés, Caldas, Ulla, Muros, Noia, O Barbanza e O Sar. Na última convocatoria, para que se mobilizaron 2 millóns de euros, aprobáronse 50 axudas a concellos para 64 actuacións e 346 a particulares. Unhas achegas que, por certo, cobren o 70% do orzamento subvencionable. O apoio a particulares é para intervencións en fachadas, cubertas e muros de peche. Ademais, na convocatoria deste ano introduciuse como novidade a posibilidade de financiar a retirada de elementos axacentes que prexudiquen a imaxe ou causen algún impacto nos bens nos que se pretende intervir. Dende que comezamos no ano 2021, sacamos 2 liñas, unha van dirixidas a concellos e outras van dirixidas a particulares. No caso dos particulares foron máis de 2.100 familias as que recibiron achegas e, polo tanto, foron máis de 2.100 impactos paisaxísticos que fomos correxindo e, polo tanto, deixamos os lugares máis fermosos. As achegas a concellos están dirixidas a aqueles de menos de 20.000 habitantes para 2 liñas de axudas. A primeira para a renovación e remate exterior de fachadas, cubertas e muros de cerramento de edificios municipais e a segunda para mellorar o aspecto e conservación de elementos etnográficos como fontes, lavadoiros públicos, palcos de música e hórreos. Cada municipio pode beneficiarse dun máximo de 40.000 euros, 20.000 por cada unha destas liñas. A parte de estar coas familias, estamos cos concellos. Os concellos que informan, que lles facilitan, pero que tamén teñen espacios que se pode correxir. Un xeito, entenden dende a Xunta, de avanzar na execución de actuacións de corrección de impactos paisaxísticos e seguir apostando polo fermosismo.